Ola, en todos os fogares estamos cheos de aparatos eléctricos, mais sabes que normas de seguridade debes ter para non levar ningún sustiño? Pois imos velas agora. Empezamos! Somos conscientes de que no fogar usamos unha morea de aparatos eléctricos para realizar tarefas cotiás. Mais o uso das máquinas eléctricas é seguro se seguimos unhas normas mínimas e temos precaucións cando as manexamos. E cales son esas normas de seguridade? Non usar en mollado. A auga é un gran condutor da electricidade e, por este motivo, nunca debemos usar os aparatos eléctricos en zonas húmidas ou con auga. Non cables e enchufes. Non debes enredar e xogar cos cables e enchufes, xa que non están pensados para iso, e moito menos se están enchufados á corrente. Lea as instrucións. O fabricante do aparato escribe unhas pautas básicas para que o uses dunha forma correcta e con seguridade. Respecta as normas de uso. Se o aparato eléctrico indica a forma na que debes usalo, non experimentes, porque, de facelo, podes levar un gran susto. Chispas e cósegas. Un aparato eléctrico non debe disparar chispas e darche cósegas. Se isto pasa, é que está en mal estado. Desenchúfao rapidamente. Non tirar do cable. É moi mala costume desenchufar un aparato tirando do cable. Para facelo ben, agarra o propio enchufe coas mans ben secas e extraeo da parede. Non sobrecargues. Os enchufes da parede están pensados para soportar unha intensidade máxima de corrente eléctrica. Se colocas un ladrón e ao final enchufas 8 cables, corres o risco de que se sobrecargue e plante lume. Non o tires ao liso da casa. Os aparatos eléctricos que deixan de funcionar debes tiralos nos lugares ou puntos limpos que admitan este tipo de refugallos para así non contaminar o medio. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Pensa. É correcto o que fai este neno? Por que?
Imos coa solución. Non é correcto. Nunca debes meter os dedos ou calquera outro obxecto nun enchufe, xa que ten electricidade e, de facelo, se producirá unha forte descarga no teu corpo que pode poñer en perigo a túa saúde. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!